Galiciencia, a maior feira científica de Galicia, celebra este ano o seu 20 aniversario. Promovida pola Tecnópole desde o ano 2006, busca chegar a ciencia á sociedade, en particular o estudantado de primaria, educación especial, secundaria, FP e bacharelato. Ademais do concurso de proxectos, convócase para este ano o concurso de deseño da camiseta oficial de Galiciencia 2025, que terá lugar no mes de maio. Este certame diríxese a todo o alumnado de primaria dos centros educativos de Galicia. As propostas deben ter como punto de referencia a temática desta edición da feira, neurociencia e saúde mental. O prazo para presentalas xa está aberto e remata o vindeiro 17 de marzo. Un xurado de expertos decidirá a proposta gañadora, que se vai facer pública a través da páxina web e das redes sociais de Galiciencia. O premiado recibirá camisetas para toda a súa clase de primaria, con exemplares tamén para os seus docentes e familiares. Así mesmo, vanse distribuir camisetas entre o persoal da organización e entre o alumnado que expoña os seus proxectos na feira. O certame propón aos estudiantes explorar o funcionamento do cerebro humano e comprender fenómenos como a reacción do corpo ante a calor e o benestar xerado pola actividade física. Desta forma, a feira científica quere destacar a importancia da neurociencia para mellorar a saúde mental. Ademais do concurso de proxectos, convócase o desafío científico Atrévete coa mente, dirixido a estudantes de cuarto de primaria e bacharelato de toda Galicia. Poderán participar pequenos grupos de 2 ou 3 integrantes, a ser posible mixtos de entre 10 e 18 anos.